Preto das 5 da mañá o cerqueiro Divina del Mar encallaba nesta zona rochosa ao carón do Castro de Baroña. A embarcación que voltaba cargada de peixe tras pasar a noite faenando en augas de Fisterra levaba a bordo 9 tripulantes. Un cerqueiro con base en Portosín encallaba esta madrugada aquí na zona da Punta de Baroña. Un dos 9 tripulantes faleceu ao tirarse da embarcación. O falecido é José Manuel Castelo Gundín, de 48 anos. Segundo relataron os seus compañeiros, tras producirse o accidente tirouse pola borda sen chaleco salvavidas, impactando contra o fondo rochoso. O barco viña vindo, que hasta inclusive para a casa, e viña vindo beirando, pegou un golpe de mar, e tirou no xa, claro, xa quedou arriba da pedra, e depois o mar veio no traendo hasta aquí arriba. E, bueno, ao chegar aí un mariñeiro, claro, con nerviosismo tirou, e creemos que morreu aquí porque debeu de pegar que hasta se tirou sen salvavidas, que os outros todos meteron os salvavidas. O Concello de Noia, onde residía, decretou un día de loito oficial. Vais a declarar día de loito oficial no Concello de Noia, polo menos os demais feridos, os demais náufragos están en condicións estables, recuperándose. O resto de tripulantes foron trasladados ao Hospital do Barbanza, aínda que se atopan en bo estado. 5 deles foron rescatados por embarcacións que traballaban na zona, mentres que outros 3 chegaron a terra polo seu propio pé. A verdade que, bueno, dentro do que cabe ainda menos mal, non? Porque iban 9 mariñeiros, e, bueno, a desgracia, como dicía a directora deste que faleceu. A espera de determinar as causas do accidente, as tarefas céntranse agora en reflotar a embarcación. E agora trataremos de ver se é posible, esperemos que sí, o rescate tamén da embarcación, porque ao fin e ao cabo é un medio de vida moi necesario tamén para esta xente, non? Esta nova traxedia no mar prodúcese case un ano despois do naufraxio do Sin Querer 2 nas inmediacións desta zona, que se cobrou 3 falecidos e un desaparecido.